O meu pensamento é libre porque flúe. E cando o expreso, eu confronto co dos demais, estou exercendo a liberdade, estou pondo a proba o meu pensamento, estoume permitindo mudar, non? Correxir aquela parte do pensamento que non é a correcta. Erich Fromm, en O medo á liberdade, fala da necesidade de saber que pensamentos son teus e cales pensamentos ti colleches da sociedade e fixéchelos teus, pero quizáis non concordan realmente, non? Contigo. E este é un exercicio difícil de facer. Canto máis vellas nos facemos, eu creo que máis difícil é decidir este é o meu pensamento. O meu pensamento nunca está libre da influencia social. A maioría de pensamentos, sin irnos a cousas que son delitos psicopáticas, son válidos. Non existe unha sociedade perfecta, existe unha sociedade ideal, é aquela que atopa os puntos medios onde todos os nosos pensamentos poden estar en grande parte satisfeitos. Eu son libre tamén cando son quen de facer cesións. É dicir, a min isto sería o ideal, non? Estes son os meus ideais, mas sei que é imposible, porque a sociedade é como é, pois, e daquela son quen de ceder en parte deles. Iso tamén é ser libre. Creo que era Montesquieu que dixo algo así como que a liberdade é poder facer en cada momento o correcto. Daquela, facer cesións é correcto. Porque non facelas sí que vai contra a liberdade doutro sempre. Daquela creo que facer cesións é ser libre. Ter a capacidade de dicir isto é o que eu quero, isto é o que ti queres, e agora dame igual, entre dous individuos, nunha amizade, nun matrimonio, nunha familia ou a nivel político, cada bando vai ceder nunhas cousas, imos elexir cales, e imos chegar a unha idea que sentimos que respeta as dúas persoas. Iso é ser libre. Ser libre non é facer o que quero en cada momento, porque facer iso é infantil. Está moi relacionado hoxe co isto do narcisismo cultural, non? Eu, o que eu quero agora, case sempre movido por unha emoción, e se somos seres racionais temos que saber xestionar esas emocións e tomar unha decisión agora, neste momento, porque é o que quero, xusto hoxe, a esta hora, é infantil. Eu creo que vivimos nunha sociedade onde, desde esta emoción, desde este eu, agora é o que quero, se toman decisións incluso políticas, nas que hai unha loita sen lugar a reflexión, na que eu quero isto, e todo o mundo ten que estar de acordo con isto,
é unha sociedade inmadura, é unha sociedade infantil, na que, de feito, estamos sempre pedindo nas escolas deben aprender isto ás crianzas, isto tiñan que lexislalo, isto tiñan que... Cando toda a sociedade a veces escoitas cousas como é que para ter fillos debería de haber que pasar un test. E quen cho pasa? É dicir, que é aquelo, como decidimos que esta persoa é apta ou non apta para ter fillos? Cal é esa idea perfecta, ideal, que di, ti, sí, podes ter fillos? Isto dixe así no superficial, pero deberían de daquela, que pasa? Que parece que a política, hoxe desde a política, estáse maternando a cidadanía. E parece que a cidadanía está de acordo. Pero a cidadanía tamén son estas persoas que logo van militar nos partidos e van chegar a concelleira, alcaldesa, presidenta. Non sei, quero dicir, esta persoa vai estar preparada? E despois é cando vemos estas cousas onde de repente unha ministra, bueno, eu penso, eu creo, a ver, señora ministra, vostede é un individuo e non é representativa da sociedade, todo o contrario, ten que tentar representala, co cal ten que acoller todo o que aí hai e ter a capacidade de analizar todo iso. É moi complexo e, sin embargo, cada día simplifícase máis. Daquela non é unha sociedade libre. Unha sociedade libre está formada por unha maioría de persoas con librepensadoras que colocan este pensamento aí, que están dispostas a confrontar o seu pensamento cos outros pensamentos, que son quen de respectar e incluso cando é un pensamento que non é respectable, de analizalo, comprendelo, saber de onde ven para poder confrontalo. Esta cousa que se chama hoxe cultura da cancelación, non, cancélote, bloqueote, non te quero escoitar. Fálase de espazos seguros, como se o espazo seguro fose un sitio onde todos pensamos igual, como ninguén me vai levar a contraria, eu estou tranquila. A min ese non me parece un espazo seguro. A min pareceme un espazo moi perigoso,